inspiración da maioría das miñas pezas ven sendo na simpleza. A simpleza de unha pedra tal cal sacada do río con un mínimo toque de suavidade, de pulimento e a sinxeleza do que é a pedra. Dedícome maiormente ás miñas profesións, dende a construción á reparación eléctrica e electrónica. A miña paixón é basicamente a artesanía. A artesanía, crear, inventar, tamén escribir poemas. Pois é unha gran maneira de expandir cultura, que haxa estas iniciativas de curtametraxes, cinematográficas, musicais e todo o que veña da mesma mao. Pois é un orgullo que o festival se acordase de min, sobre todo nos primeiros anos de traballo artesán, que son os máis difíciles.